Antena Shock, a túa canle. Señoras e señores, moi boas noites e benvidos á gala de conmemoración do cuarto aniversario da famada canle Antena Shock. Unha gala esta que van vivir e disfrutar, na que faremos un percorrido polo miúdo ao longo destes 4 anos de historia. Prepárense para rir, chorar, emocionarse e sobre todo para recordar momentos das súas vidas que a piques estaban de ficar no esquecemento. Acomódense nas súas sillas porque comezamos. Sigan a disfrutar da cea, esperando que todo sexa do seu agrado. Vémonos de contado aquí, na súa canle, Antena Shock.